a familia profesional de obra civil vai dirixida evidentemente a persoas que teñan inquietudes estéticas, inquietudes no ámbito do diseño, pero non é necesario que teñan formación previa de dibuixo, posto que nos 2 anos que van a estar aquí van a adquirir esa formación. Por qué? Porque estamos falando de diseño asistido por ordenador. E desde o punto de vista, digamos, da formación previa que teñen que ter para entrar, pois exíxese que teña ou ben bacharelato. Temos moitos alumnos que veñen do ámbito universitario porque este módulo, este ciclo en concreto, ten unha enorme demanda no mercado, polo tanto, todos os alumnos se quedan a traballar e, ademais, en condicións moi boas. E, por último, tamén se pode acceder desde un ciclo medio con unha proba específica. Os módulos máis destacados ou aqueles aos que o alumnado vai dedicar máis horas, porque son as que contempla a programación, son os que están centrados no diseño gráfico, vale? Pero insistindo que é sempre diseño por ordenador. Aquí facemos modulado basicamente en 3D, é dicir, aínda que despois sacamos os planos tradicionais, en plantas, alzados, perfil, etc., generamos modelos tridimensionais. Bueno, pois os alumnos neste ciclo de obra civil aprenden a facer trazados viarios, a facer levantamentos topográficos e a facer espacios urbanos. A través dos programas que o propio alumno manexa, vai a ser capaz de sacar os planos necesarios para desenvolver ese proxecto. Por exemplo, se estamos facendo unha carretera, o alumno, unha vez que ten o modelo gráfico, generará unha malla espacial na que, colocando os eixes da carretera e indicando os anchos que ten que ter, o programa que o alumno manexa vai a ser capaz de generar ese trazado viario, sacando incluso unha vista do recorrido a través del, no que se poden facer ambientación, con vexetación, con coches, etc. E no ámbito do diseño urbano, pois, facer unha plaza ou facer un proxecto de urbanización que logo podemos renderizar, facer fotorrealismo, vídeos animados, etc. Os gobernos, tanto locales como autonómicos, etc., precisan desta información, meter esta información en programas GIS, é dicir, de localización geográfica. Entonces, valoro moito ter alumnos que saben manexar GIS para poder sacar esos planos que indican a partir do nivel que poidan acadar un río, pois cales son as zonas inundables, a vexetación da que dispón no concello, o tipo de arbolado, o número de farolas, en fin, toda a información imaxinaria se pódese plasmar a través dun plano. Además das postos que nos vai a xerar a administración, lóxicamente, os nosos principales clientes van a ser estudios de ingeniería e estudios de arquitectura. Todos os nosos alumnos son moi apreciados e, ademais, a demanda é moi superior á oferta de que dispoñemos. A razón pola cual vos debedes de matricular neste ciclo é moi sinxela, porque ten moitas saídas profesionais, porque vades a estar ben valorados, porque na propia empresa vades a poder escoller se queredes facer traballo de campo ou traballo de gabinete. Entonces, creo que por todas esas razóns xa estades tardando en facer a vosa reserva. Pois un saúdo para todos os seguidores de Canal FP. Gracias pola atención.